Quero destacar dúas circunstancias que nos parecen importantes e de especial interés para as 55 entidades que son obxecto desta subvención. En primer lugar, que a resolución se produce este ano con un trimestre de antelación sobre o exercicio do 2012, ano, perdón, do 2011, ano no que se resolveron no mes de outubro. E, en segundo lugar, a ese factor hai que engadirlle, ademais, o feito de que as entidades recibirán xa prácticamente de inmediato o 80% da subvención total concedida para que poñan a súa a disposición das mulleres en risco de exclusión social ou especial vulnerabilidade xa os recursos con total inmediatez, asegurando esa necesaria atención ás usuarias.